Boas tardes, segunda charla desta tarde. Agora con Juan Collazo, vai sobre producción musical. Así que, bueno, primeiro de todo, contanos quen eres, un pouco a túa trayectoria profesional e como chegaches hasta agora. Boa tarde, son Juan Collazo, como ben dixeches, son músico de base, profesor aquí neste conservatorio, productor tanto musical como de eventos musicales e outros aspectos máis técnicos como poden ser grabacións ou montaxes de infraestructura. Entón, onde empezou a túa vinculación co mundo da música? Como todos os que nacemos en Merza, da banda. Ese é un acercamento que temos no pueblo e a nosa formación. Despois fume a Coruña a estudiar superior, grado medio, despois acabei o superior nun conservatorio de Ámsterdam, especialidade de percusión clásica. E de aí, que foi a circunstancia que che fixo cambiar? Bueno, cambiar non, porque te sigues dedicando profesionalmente tamén a iso, pero optar tamén por esta vía da parte de producción musical. Pois a partir dos meus estudios, xa facía tempo que levábamos facendo os típicos grupos, pois un grupo de folk, un grupo de, bueno, de, sí, a miña vida casi foi sempre pasada no étnico e no folk. Nunca estuve en ninguna outra formación clásica, folk e étnico. Pois fixemos un grupo que se chama O Daico, con os compañeros, xusto nos cadraba de estar en Holanda. A partir de aí, unha vez que viñemos para aquí, eu vinme para unha orquesta, para a Orquesta de Navarra, máis por ensemble de música contemporánea de Madrid. Unha vez que pasei estes dous procesos e me viñe xa para o conservatorio, pois comenzamos a distribuir os produtos que facíamos en O Daico, elevarlos un pouco. Miramos dúas vertientes, unha que era o pedagóxico, son os pedagóxicos míticos que vedes en a banca, e outro pedagóxicos que nos chamamos familiares, que son máis programables en concellos ou asociacións. A partir de aí foi cando empezamos a montar unha infraestructura, porque era unha infraestructura que nos lo requería. Esta infraestructura pasaba por comprar equipos técnicos, como son, iluminación. A partir de aí montaron un estudio propio. Na actualidade, hoxe O Daico é unha empresa, se chama O Daico Crea SL. Agora falaremos dela tamén. Agora podes comentarnos un pouco como é a túa vida profesional entre estes dos mundos. Como te repartes? Corazón dividido. Sei o bo dos dous, entonces iso leva a ser moi práctico. Igual demasiado. A xente que me conoce sabe que teño pouca paciencia, son moi resolutivo. Iso moitas veces levate a ser pouco, darlle pouca cocción ás cousas, non? Porque hoxe son director do Festival de Merza Percusión, que está dentro tamén da nosa comunidade, director do Daico, profesor aquí, e director da empresa que o Daico crea. É unha empresa que hoxe ten 4 escenarios móviles, ten plataformas, ten audiovisuais, ten un plató de televisión, ten un plató un estudio de grabación. Bueno, un compendio bastante complicado. Entonces, o que intento, cheguei a un punto, sobre todo no de tocar, hasta donde dou chegado, porque ao final nestes procesos de producción técnica tens que dirixilo. É máis nunha empresa pequena como a miña, tens que estar en todos os procesos, senón é inviable que chegues ter un control. Aparte que moitos dos trabalhos que facemos son xente coñecida, e tamén me sabe mal defraudalos. Entonces, para eso, como ao final todo o bagaxe que teño como músico encima de escenarios, encima de, foron moitos anos observando cousas, é un amante tamén das orquestas, das producións das orquestas, o sea que levo moitos anos, teño 42 e levo desde os 8 anos facendo pequenas producións e fixándome. Entón, a miña parte musical, a miña parte técnica,
o que me fai a resolver os problemas moito máis rápido. A min ver un micrófono diante miña, pois sabes como acudir a ele, sabes os recursos que lle podes dar, e tamén me fai, sobre todo, aforrar moito dinheiro. E eso entendo que foi todo fruto da experiencia, porque falábamos xusto na charla anterior, que claro, mellor se está tirando moito a que formación específica necesitas, que títulos necesitas, pero mellor estás deixando un pouco de lado a capacidade real, que pode estar un pouco apartada da formación, pues, da formación máis reglada, ¿no? A capacidade real. Como se vai adquirindo esa, como fuches no teu caso adquirindo esa capacidade real? Claro, empezando a falar dos títulos, para min foi un momento moi malo na miña vida. Chegar aquí, despois de tantos estudios, eu só pensaba en formarme cos mellores na parte musical, ¿no? Na outra, improvisado, fun facendo, xuntándome con bons técnicos, con boa xente, con bons amigos, e fomos creando esta marca. Pero na parte musical, os títulos non valen para nada en absoluto. De feito, desde unha empresa privada, como eu son o director, xerente, pois a min, aunque me traiga un currículo, de nada me vale, só lle pido un día de traballo, e xa sei se me valen ou non. Que pasa que isto tamén, non quero facer unha apoloxía nacionalista aquí, ou reivindicacionista, porque non vale de nada. O sea, nunca vamos a ver, a min quedarán 30 anos de vida, se todo vai ben, e nunca vou ver de que neste conservatorio entre alguén, neste conservatorio profesional, e nunca vai entrar nadie por a súa valía profesional. O sea, vai sempre estar, vai haber unha criba tamén, pero vai estar sempre precedida dun diploma. Estes diplomas hoxendía son demasiado accesibles para todos. Entón, o que fai un embotellamento, creo que, bueno, non deixa evolucionar. Por iso que hai cousas que como a privada non hai, e como o sueldo da pública tampouco. Falaba tamén onte con Tielas do tema de que comentaba que para mellorar a túa empregabilidade o que tiñas que facer era moverte, diseñar novos proxectos, buscar ideas diferentes para poder conseguir ese nicho de mercado que mellor non estaba aberto a todo o mundo, sino que tens que chegar ali e traballar nel para poder traballar de ese ámbito laboral. Entón, dirías, en base a isto, que o ámbito laboral no que estás ti agora é unha opción real de emprego na actualidade? Digamos que tocaches a tecla adecuada. Mira, eu veño agora das instalacións que temos, que son 1000 metros cuadrados de naves. A min coñeceme todos, sabedes onde estou, que a miña sede sempre dixen que hasta que poida vai seguir sendo en Merza. Nunca cambiei o meu epicentro, porque unha, non é necesario, sempre digo que todo Dios vai para Madrid ou grandes cidades. Eu creo que estamos precisamente nunha era que tecnolóxicamente non deixa estar onde queremos. É verdad que gracias ainda nos queda o tú a tú, eso ainda o virtual non pode con él, eso a nos dando moito traballo, pero eu sempre digo un exemplo. Eu son de Merza, que está a banda máis antiga de Galicia, e todos sabedes o que é. Non vou empezar a discutir aquí con Dezela Nova, pero o que quero decir é que eu sempre lle digo aos meus compañeros da banda, o que pasa é que ao final eu nunca me presento ao presidente, tamén é moi egoísta dicir o que teñen que facer se non o fago. Se eu fun capaz de generar, bueno, eu nunca fun capaz de nada, quero dicir, eu fun capaz de acercarme á xente que me fixo caso e tiramos para diante, porque unha persona non fai nada. Pero bueno, se eu fun capaz de convencer a X compañeros para montar un grupo de percusión na Galicia rural e hoxe facer unha empresa que dá empregabilidade de media a unhas 10 personas anuais, isto non quer dizer que traballen ali 10 personas ao día, pero sí que nos traballos eventuais, os autónomos que traballan e tal, pois que dá, se pasamos a 40 horas, está sobre 10 personas, e logo os autónomos que os quedaban ali montando unha nova nave, pois dous autónomos, unha grúa, bueno, ao final son autónomos dali. Entón, se eu fun capaz con un grupo de percusionistas de chegar a facer isto, imagínate, se a banda de Merza un día se poñen a pensar e deixarse de lado o funcionariado, que ao final o que facemos nas bandas, por exemplo, na de Merza, sempre falar dunha salida, que é a de plazas. E as plazas
Unha, cada vez vai haber menos. Eu alegrome porque ao final unha plaza só di un nome, que é algo estanco, non? Entonces, o que temos é que ter saúde e ter a cabeza fresca. Entonces, eu creo que hai soubemos coller un nicho de mercado, que a percusión é un instrumento que é moi aceptado na sociedade, e logo sacalo do noso mundo que viña contemporáneo, que nada entendía, ou do outro mundo do clásico que chegas. Entonces empezamos cos concertos didácticos, foi a nosa clave para medrar, porque estábamos falando de 80 concertos ao ano, xa dun volumen que xa nos planteaba a 4 personas a poder vivir del. Nunca se viveu solo deso, pero sí que se podría. E sobre todo que nacíamos nunha época que a marca mantiñate. Hoxe, é verdad que hoxe crear unha marca van e veñen, porque isto está todo degenerado, e xa non hai unha plantilla de... Hoxe creas unha cousa e mañan se olvida. Eu, por exemplo, non me acordo do último YouTube que vin, por exemplo. Eso quero decir de que a inmediatez nos volve un pouco absurdos. Entón, creo que o meu lema é: se eu fun capaz de generar un grupo de percusionistas o que hoxe temos, que os como coñecedes, como ben digo, sabedes, é capaz calquera, porque levo 5 anos ou 6 ca empresa de unha maneira seria, non vou dicir hoxe o capital que temos ali invertido, porque é inspectores da Hacienda, pero... con respecto a iso, porque creo que hai unha barreira falando da música de banda e a producción musical, como que son mundos que non acaban de elevarse ou de facer cousas xuntos. Consideras que hai oportunidades de modernización con respecto á incorporación desta parte de producción musical, o que é un bon nicho de mercado este? Mellorar todos os recursos que pode ter unha banda de música coa parte de producción musical, ou mellor tamén máis grabación, máis fomento de composicións propias, difusión desas actividades por medio de medios digitais, xa que estamos nesta sociedade digital. Varias cousas. Primeiro, eu creo que non hai que ser... Eu, por ir ao Zara e comprar unha camisa nova que din que é a moda, poñela, non me di que eu sexa máis listo ni máis moderno. Entón, as bandas, para min, teñen que ter 3 puntos, porque teñen unha parte social, unha parte de educación, e logo unha parte que intentamos, que sempre eu digo aquí no conservatorio, que eu teño vos alumnos porque veñen de bandas, senón non sería tan bo profesor. A escola que che dá unha banda é incalculable, porque non son música, son un apartado social moi grande, todos os que vivimos os 90, o 2000, pois ainda eran máis sociables agora. Ahora vivimos con uns rapaces que os temos nunhas burbujas. Pero, bueno, esos son apartados pedagóxicos, non vou meter. O que quero decir é que é necesario de que hoxe se descentralice. No caso da música, por exemplo, non podemos decir... O sea, temos que poder decir que Beethoven é igual de bo ca Iron Maiden ou ca un DJ tal. Ahora, dentro da producción musical, hoxe, para min, eu sempre que cando me din: oye, que podemos traer, Juan, que ti dedicaste a isto? Digo: oye, mira, eu prefiro non decir que traer, porque non sei que música se leva ahora. O sea, eu sei que música me gusta a min e sei que músicos quero, pero non podo decir que música, porque eu non, nas cabezas de 14, de 18 para baixo, non sei que pasa aí. Entonces, todo o que se está producindo, creo que é un, isto que se chama modernista, é unha moda minimalista, que xa existeu fai moito tempo, e espero que sexa unha moda, que non quede aí. Que quero decir con isto? Que mensaxe lle quero transmitir ás bandas? Que as bandas teñen que evolucionar, no sentido de que non temos por que deixar de fazer pasodobles, nin temos por que pensar que unha banda, por un exemplo, que amigo, aparte ahora creo que está na federación, non? A banda da Arzúa, que se centra no rock, a mín pareceme genial. O sea, eu escoitando moitas veces cando lle facemos, precisamente facemos nosas producións, e dis, bueno, é que realmente a música, aparte dos arranxos que moitos son feitos polo director ou por grandes arranxistas, dis, é que non hai diferencia, ou a ti que coinciden nunha Big Bang neste Brand. Eu sempre digo, volvo a acabar no mesmo, Merza é unha banda das máis clásicas posiblemente de Galicia,
Eu sempre digo que hai que buscar líneas de traballo. Por exemplo, non tens que inventar nada. Oxe, a música moderna, a música de baile, é o 80% da música que se consume en Galicia. Bueno, pues, por que non podemos ter unha orquesta de baile? Por que non podemos ter unha charanga? Todo eso que a nós se nos dixo que esa música era música que nos creaba vicios, que non... No, o vicio, oxe, é outra cousa. Eso, o que se pode é, bueno, pues... ver as cousas de outra maneira, elevarte a pero técnicamente nunca vin a nadie que estuvera 5 horas co instrumento que lle sentara mal, que se dá máis capacidade, máis tal. Bueno, pois pues isto, se extrapolamos a ser un pouco inteligentes, eu creo que calquer banda, se eu teño unha banda, uns compañeros da banda queren facer unha charanga ou queren facer un grupo rock, debemos apoiar. Se unha banda quere facer música con cinema e poñer unha pantalla detrás e poñer unhas luces, esas cousas non hai que ter medo. Eso é o día a día no panorama que nos temos que mover. E pola outra conta, tamén de vez en cando un acercamento á música clásica ou aos grandes intérpretes da música para saber como sona unha banda, pues está ben, pero eu creo que hoxe nos vemos na obriga tamén de ir co rapaces e rapazas que teñen unha evolución van nesa rapidez da vida. Entonces, como non sepas calcar as súas, ver as súas velocidades, perdíchelos. E falando, bueno, tamén dos rapaces que se me acaba de ocurrir agora, supoño que tamén terás, o mellor, alguna idea de aplicar toda esta parte da producción musical desde a docencia, desde as escolas de música, que moitas delas dependen tamén das bandas de música. De feito, aí tes un campo de traballo mellor desde os primeiros estadios da música. Acercar esta producción musical aos conservatorios, non sei como ves acercar esta formación musical aos conservatorios, ás escolas de música, si realmente sería unha oportunidade para fomentar ese talento ou esa creatividade desde os primeiros pasos. Mira, é que me está dando en puntos bastante sensibles neste edificio, pero bueno, é a parte de ser sensato, eu digo que penso, que me parezca ben que o colle, que non parezca mal, é unha apreciación personal. Pero teño discutido neste conservatorio moitas veces porque non se lle daba uns privilegios a xente que viña de banda, porque xa veñen con unha formación bandística. Entonces que se lle deixe esas horas para eles facer estudio personal, que se lle diga desde as institucións, oye, ti estás federado, estás nunha banda X, nos sabemos a idiosincrasia de Galicia, de que calquera banda en Galicia ten uns profesores, no caso que teña escolas, hoxe profesionais, no 90%, e uns directores que sabemos que hoxe en día estamos a un 90%, e creo que é de xente válida. Xente válida non é que teña o título de dirección, é que son músicos, entenden a música, quero dicir, para mí é máis que suficiente. En os conservatorios eu nunca vin a nadie acercarse ao mundo das bandas, ao revés, eu creo que se alexan, porque é como que é un gueto, damoslle a valía de que é un gueto, o sea, que está por debaixo, unha banda está por debaixo do conservatorio. Entonces isto responde un pouco que ti me dís, que eu creo que os conservatorios deberían de abrazar as escolas de música e as bandas, porque ao final eu digo que se teño fama de ter vos alumnos, e non costería, nin eu sería, nin chegaría aquí se non fora por unha banda de música. Isto non é unha cousa de tradición, isto é unha cousa que vai máis alá, que se están facendo ben as cousas. Entonces non podes pensar de que a banda de Merza é menos que a banda do Conservatorio de Santiago ou do Superior de Vigo. No, ten que ir da man, e non por estar no conservatorio, o que falábamos antes da titulitis, ten que ser nin mellor nin peor. De feito, eu ao Daico sempre trouxe os mellores músicos non viñan polos que eran máis famosos. Falaba dun Francisco Troncoso, falaba dun, bueno, Antonio Campos, pero bueno, sempre tuve xente que vina a formación. A Fran Troncoso coñecindo aquí de alumno, a mí me apetecía ser rapaz, era un talento. Sergio Sande, ou bueno, toda a xente que fun encontrando eu o contratei porque era o mellor formato. E non era porque tiña nin título, nin porque tiña currículo, nin porque me iba a decir, no, este, se colles este, como se fai agora, non? Se colles o director de Bélgica, pois é máis bonito. Non, hai que ver. Entón, eu creo que teñen que reflexionar
e facer un proxecto por e para as bandas da man. Cambiando un pouco de tema, cal é a túa percepción das oportunidades laborais que hai no teu campo profesional hoxe en día? E hacia onde pensas que vai evolucionar nos próximos anos? Que postos de traballo prevés que se poden crear ou mellor? Vale, eu aquí hai dúas cousas. Sendo músico, eu non sei se vos acordades, depende que vexe esta charla, pero que sempre viñan os americanos co disco na man. Viñan a súa bolsa, nos, non é que nos reíramos, pero nos facía gracia, porque viñan a facer un workshop, traían os seus libros, entonces decías, vale, pois pues é o que se chama hoxe, que está tanto de moda, o auto, non? O auto, a autodistribución, a auto... Entonces, primeiro, eu creo que hai as ramas que todos sabemos, que dar clases, o sea, o pedagógico docente, tocar en formacións profesionais, e despois é a creación de novos elementos. E novos elementos tamén pasa pola música, non apartarse nunca, se queres quedarte aquí en Galicia, por exemplo, de non apartarte nunca da música de verbena, da música lixeira, non? E despois, eu creo que se lle dá demasiado fincapé ás orquestas. As orquestas, como sabedes, son un organismo moi clasista. Eu sempre defendín as bandas con moita máis clase que unha orquesta, non por nada, sino para chegar a equilibrar o estas dúas formacións. Pero, bueno, isto non é unha cosa que me inventeu, porque xa desde as entidades, o que hoxe se lle dá as dúas orquestas que hai en Galicia, ou que se lle dá ao mundo das bandas, bueno, eu sabedes que falo claro, pero están aí, podes entrar e vedes, ao mellor falamos dun 80% máis. Por qué? Porque as orquestas son clasistas. Moléstame a mí? Non. O sea, é máis, teñen que vivir, teñen que pasar pola evolución que tanto lle costa, que tanto falamos ahora, que me dixeches que falara sobre elas, eu creo que super necesario, xa están facendo, xa, o que pasa é que fano a modo orquestas, modo cousas que xa non meten a grandes producións. Entonces, se tendo claro e non lle tendo medo á música moderna, aí hai un espectro desde evento, xa por falar claro, eventos corporativos, onde poden entrar bodas, todo este tipo de festividades, música de baile, tal. Nesto, hai que ver miras como os cataláns ou sobre todo os madrileños, porque ao final viven en cidades que hai moita máis población e que o recurso cultural é moito maior. Entón, eu creo que todo o que se nos pode... Pensemos que é unha afición, todo eso será extrapolable. Ahora, o que non pode ser é querer tocar na orquesta de Berlín e estar en Merza sentado. Eso sí que non. Pero todo, eu sei, falo desde a miña percepción de que hoxe vivo de bueno, teño unha empresa que vive moita xente de haber feito cousas diferentes. E hai moitos abanicos. Falabas desa parte do auto, de o mellor levar, presentarte, levar como unha carta de presentación un disco grabado por ti, un libro. Que nos falta aquí nesta sociedade para conseguir dar ese paso? Que nos falta para decir, pois eu quero me presentar ante o mundo como un artista, como un músico, vou intentar gravarme ou vou coller un equipo de grabación ou ir a unha empresa de grabación, de producción, facer unha maqueta ou algo para poder presentarme? É que hoxe, como vos decía, é o país das oportunidades. Eu sempre lle dixen a moitos compañeros, e saben que o que me propoño solo pido salud, que o demais só busco eu. É que hoxe, que a parte tecnolóxica que temos, podemos facer todo eso desde a casa. Non fai falta ir aos estudios Bruar ou aos estudios de Michigan para ter unha grabación completa. Eu creo que é ao revés. Hoxe o que falta é o que antes sobraba, que era o contacto personal. O sea, eu, por exemplo, quero facer un espectáculo novo. Vai ser, me xente, pois a charango daico. Vale, vou analizar canto debe cobrar un músico, que iso é unha das cousas que ainda a semana pasada lle rei a un moi compañero meu por estar cobrando nunha escola que estaba cobrando sendo profesional. Entón, canto debe cobrar un músico? Bueno, pois eso está arreglado, non? Deberamos de non salirnos de aí.
Se hai que comprar menos focos, cómprense menos focos, pero hai que dignificar a nosa profesión, e a nosa profesión pasa por estar formados, importantísimo, e logo saber facer espectáculo. Pero eu sempre que vexo a un músico con que me faga un mínimo bucle rítmico, xa sei se o que hai por detrás. Entonces, eu vou facerme unha charanga, pois teño que saber facer un estudio básico. A charanga onde toca, mayoritariamente nas festas, ou para asociacións, ou para concellos, vale? Pois xa teño aí a distribución. Hai unha distribución apropiada para eso? Sí, son os agentes. Vale? Falo cos agentes ou vou por mediación autónoma? Eso xa son camiños que un debe coller. Despois, que debemos ofrecer? Por que teñen que chamar profesionales? Pois, primeiro, intentar darse de alta por máis ou por menos horas, pero eso é básico, de que creamos no noso oficio, e para iso ten que regular todo. Eso que te di, de feito, unha vez un político, falábamos do que era a profesión, e a profesión basicamente é darte de alta nese epígrafe, por exemplo, alta de por músico, vale? Un alta de músico, e despois ver a que quero ir a poblacións de envellecidas ou a poblacións novas ou a festivais. Bueno, e aí creas o repertorio. Pero despois, o que hai que ser é superprofesionais. E superprofesionais hoxe é ter un horario, ter unha... O sea, concretar todo, que non quede todo nunha... Ah, bueno, non sei se verei, non pode haber ninguna opción. Podralle gustar ou non, pero ti tens que estar... ser nos horarios, ser no repertorio, ser na vestimenta, e ser na facturación. Para logo, é dicir ya a esa persona porque eu valgo 1000 e ti vale 500. Porque... Eso é o único que nos define como profesión. Entón, poxo un exemplo da charanga, porque hoxe hai moitos rapaces que tocan en charangas. Eu defendo-os a muerte porque me parece unha formación para comenzar. Tal. De feito, geramos apoio a charangas dores, por exemplo, e buscan máis ese patrimonio. É unha das charangas, eu creo que é a charanga máis cara de Galicia. Por qué? Porque buscaron unha infraestructura e ti ves como eles se acercan a ou a xente, bueno, teñen unha distribución e hoxe non viven deso ni moito menos, pero é unha formación que podían traballar. De feito, hai dúas ou tres charangas que viven deso, como a esta que precisamente é de Vilanova, a, bueno, charanga mecánica ou esta xente que o sea, baixo ya a visera. É así, basicamente creer nelo e despois facelo ben, pero antes hai que facer un análisis nun papel e ver a onde tens que chegar. Pero eu creo que o ingrediente que nos falta é a comunicación personal, o sea, non pensar que hoxe vou entrar no Instagram e me vai dar información, non, un papel e despois acercarte a quen fai esa profesión, e tú a tú. Buscando, ahora que falamos un pouco do proceso de buscar ese traballo, buscar ese nicho de mercado, buscar facer os estudios dos posibles sitios aos que podemos ir, imagínate que son un estudiante, que acabo profesional, ou que me quero dedicar a... que un pouco levo no mundo da música, que me quero dedicar ao campo da producción musical. Onde e como comezo? Pero producción musical referido a... O sea, falarme de, por exemplo, producción musical, hai varios aspectos. Por exemplo, producción musical para envasar o teu produto, producción musical para lanzar o teu produto, o sea, a parte técnica, ou producción musical na parte de distribución. Non, un pouco a de lanzar o teu produto. O teu produto, vale. Pois eu creo que... me formo, porque al final a formación... Claro. Mellor falta xa un pouco esa pata. Eso, sabes interpretar moi ben, ao mellor, tens toda a formación a nivel académico, pero faltache a última parte, a última etapa. Claro, eso non se estudia realmente, ese é o problema. De que dámoslle moitas armas, eu creo que se perde demasiado tempo en facer músicos dirixilos hacia orquestas ou dirixilos hacia solistas, pero creo que faltan dúas temáticas na formación, o sea, no sistema de estudios español, que eu coñezo eu. Bueno, eu coñezo outros, pero do que estou falando agora. E faría falta que alguén nos falara xa desde xa de distribución real, de camiños que poden optar,
Outro de como, por exemplo, tiña que ver a profesión de un produtor artístico que saque ese produto. É verdad que aquí falo do auto porque facémonos nós todo. Entonces, o que tens que ter é vos contactos e que eles te vayan asesorando. Pero como tal non hai unha formación para eso. Agora hai un ciclo no superior de Vigo, hai unha asignatura que é precisamente producción, pero é máis dirixida a producción técnica. Eu creo que estas eran asignaturas que realmente darían moito máis salseo no currículum que un análisis de Beethoven. Non teño nada contra él, pero o que quero decir é que hai que facer despertar. Eu creo que é importante que nos conservatorios deamos formación, pero logo tamén que basicamente non fagamos setas, senón que fagamos xente con capacidades e despois que nos lle digamos as posibilidades e que nos que os animemos. E ese proceso de posibilidades non os hai. Se queres ir a algún sitio, non os hai. Eu que recomendo, como aprendín, pois, por exemplo, mismamente eu ou formacións profesionais, acercarse a eles, oye, como podo facer isto? Entonces, basicamente, é falar daquel desglose que vos decía de distribución, de como chegar e tal, para empezar a traballar. É moi importante a localización. Donde quero traballar, a que me quero dedicar para empezar a contar unha historia. Vamos, bueno, tras unha camiseta, falaches un pouco antes dela, e vamos a falar de Merza Percusión. Se decides poñer en marcha unha idea como esa, por onde comenzar? Isto me referindo a que planificación, bueno, un pouco da planificación previa, supoño que será común a que comentaches antes, que comentabas antes coas charangas, sobre todo como lograr os apoios sociais e económicos ou onde buscalo, que eu creo que é un dos factores sempre limitantes, por unha parte a parte económica e por outra parte o medo a esa aceptación social, ao mellor facer un concerto con entradas, saber se esa xente vai vir, se non vai vir, que se pode tirar deso, perdón, e a cabo, e ata que punto se depende de subvencións de organismos, bueno, públicos ou mismo empresas ou así para poder poñer en marcha estes novos proxectos culturais. Pois mira, está moi ben dirixido esta frase. Entonces vou concretar para que eu sei que me lío para dar a idea. O Merza Percusión nace tamén como o Daico dunha iniciativa de miña persona. Como sempre, eu non son nadie, sempre me teño que arrimar de vos colegas. Entonces xuntei a sete colegas galegos percusionistas, fixemos un convivio nun camping en Bandeira, levamos instrumentos, fixemos un espectáculo, despois con medios, isto estou falando de fai 25 anos, con medios, como podemos, pois fixemos 4 concertos. Entón, a partir de aí, nos vimos a necesidade, non é como agora que temos acceso a grupos de percusión, a vídeos, a materiales. Entón, eso antes non existía. É máis, eu sempre digo que as tres marimbas que utilizamos no primeiro curso, tres ou catro, bueno, pois unha foi a Vigo, outra foi a Pontevedra e outra foi... Se eu só na miña casa podo ter 6 ou 7 marimbas. Entón, os mundos eran mundos de necesidade, de que o pouco que viéramos desproxinalo. Que queríamos buscar? Formación. E hoxe que queremos buscar? No Merza Percusión, un convivio. Queremos que a xente que veña ali, de feito, estamos intentando non desvelar nomes, non queremos que veñan polos nomes, sobre todo nos grados medios, no que son os rapaces de 10 a 20 anos, que casi o 70-80% do que temos, porque queremos nos propoñemos unha idea, unha temática, e traballamos. E traballan con docentes que para nós son profesionais das materias que se lle propoñen, e teñen que traballar en generar esa proposta que fixemos. Unha vez dedicamos yo ao planeta, outra dedicamos yo ao rural, outra... Bueno, pues esas temáticas son as que nos van guionizando todo o proxecto.
Entonces, esto é actualmente o que vos decía de que medios, medios pedagóxicos, docentes, sabiduría era antes. Hoxe, calquera profesor de Escola de Música cunha carreira ou máis que menos sabe perfectamente como as técnicas que hai de tocar, sabe ler a clave, sabe tocar todos os instrumentos, pero antes, fai 25 anos, crédeme que non era así. Entón, estábamos buscando unha formación. Hoxe que buscamos, por nós que somos os que comenzamos todo eso, é darlle unha sensación un pouco que había antes, que era a unión de pois o que falábamos antes de falar, de convivir, de ser menos egoístas, porque eu creo que é arma para defendernos. Se todos nos entendemos, por eso está aquí hoxe a Federación loitando, para que todas as bandas se entendan. Escoito moitos bares sempre críticas a un organismo e sempre dixen, esa vez que non o digo porque estemos aquí falando, é que a única maneira de que nos representen é sempre unidos, neste caso a Federación ou a Federación de Fútbol ou que sexa. Ahora, outra cousa é que nos temos que dar a cara se non estamos de acordo en co directrices que se marquen, pois salir nas asambleas e decir o que pensamos. Pero o que quero decir con esto é que na unión está a forza, é a chave hoxe para manterse. Como seguimos adiante con Merza Percusión? Bueno, pois cada vez peor. Portas pechadas, nós xa non somos rapaces que non saben nada de nós, saben todo de nós, pero non hai unha línea de subvencións, e máis, generanse outros festivales, como hai a política por medio, pois se lle dá unha subvención, a nós non se nos dá. Eu, chegado a este punto, como me dá un pouco igual, este ano estamos preparando 19 o 20 menos 1, é dicir que por ano será o 20, e queremos chegar moi, moi fuerte. Estamos un equipo formado por Francisco Troncoso, que é un percusionista de aquí galego, o percusionista da Orquesta de Bilbao, bueno, Antonio Campo, que de Odaico, máis eu. Vamos a facer darlle un pulo ao festival, intentar ir por un mecenazgo privado, intentar pasar das entidades públicas, porque realmente a aceptación que eles están buscando ahora é grandes festivais, lle dá igual a temática da música, estamos falando de producción técnica de eventos musicais, dá igual que eu este levando este convivio, que eu vou diga aquí que é moi filosóficamente bonito, lle dá igual. Petamos en portas con política lingüística, petamos en portas con Anxo Lorenzo, que son ao final a xente tal veste tradicionado, son xente que a mí personalmente me cae moi ben, pero creo que a política non pode ser todo. Isto son, falamos dun curso, do primeiro curso, do curso máis importante de Europa, dun curso que pasaron máis de 100 artistas por aquí, non teño por que explicar o que vou facer o que non vou facer, son sellos. Entonces, non vos desesperedes, porque isto é así. Un país funcionarial e politizado. Entonces, nos como empezamos ao principio, o Concello deixou-nos unha conta nun comercio e nos dou alimento, e nos acabemos concertos. Pois por aí teñen que empezar as cousas, polo mínimo, para que logo non teñamos, o sea, así nadie nos pudo, nin paramos na pandemia, solo paramos 4 anos porque, bueno, eu estaba agotado e non houve relevo, e agora sigo eu un pouco dirixindo, bueno, xuntando a xente para traballar. Entonces, non pensei nas subvencións, porque as subvencións non existen, solo para festivais. O 80% do que se dedica á música en Galicia, estou falando de memoria, pero a festivais de músicas comerciais. E os demais somos meros números, como digo, 3.000 euristas. Vale, douche 3.000, pero con 3.000 euros non podo plantexarme traer a grupos que para min teño moito que decir. Nin podo fazer un festival que só en producción se me vai a 20.000 euros na parte técnica. Pero bueno, que non paga? Pois paga o sudor do Daico e dos compañeros que me siguen, e seguimos, pero bueno, é bastante lamentable. Un pouco en línea con eso, estamos tamén, bueno, traballando co tema de que, claro, non hai un marco tampouco legal
para que as empresas que apoyen a este tipo de actividades musicais, o mellor como fomento, teñan unha deducción fiscal ou calquera tipo, bueno, os mecanismos que cos que poden conseguir esos son contados. Entonces, o mellor eso tampouco creo que axude a mellorar a financiación privada destes eventos, que o mellor a algunha empresa, incluso local ou así, lle podría vir ben ou está interesada, pero claro, tampouco non ter beneficios fiscais, non sei se tamén pode influir neso. Falabas tamén da situación, o mellor non tan en concreto, da situación laboral, pero dun músico en Galicia, en España. Quería que a compararas, comentaxes antes creo que fixeches un máster no estranxeiro. Como é, cales son as diferencias entre o noso país e o estranxeiro neste aspecto, bueno, nos teus ámbitos? Mira, é moi fácil. Empezaba a charla dicindo de que non veremos que aquí entre no conservatorio unha persona sin título e alá leva desde, eu non podo decir desde fai 100 anos, pero eu sei que no meu conservatorio contratábase o que se creía que era mellor docente ou mellor músico, bueno, que podía aportar máis. Entonces aí xa xogas con uns límites. E despois eu sei dun caso que bueno, precisamente son eu, que acabei primeiro de... Eu non fixo un máster, fixo o bachelor. E acabei o primeiro ano e me dixeron que facía en primeiro, porque eu dixen que me puxeran eles en primeiro no acceso e tal. Se non, no, equivocámonos. Ti tens que ir para cuarto. E dixen, xa, porque non cursei todas as asignaturas. Vale, pois xa falaremos con dirección que se busquen a vida, pero ti non podes estar en primeiro como esta xente, porque, bueno, porque eles creían que tal. O que quero dicir con isto? De que a burocracia ali nunca era un problema. Eu despois tuve que buscar a vida, foi de traballos, bueno, pero eles buscaron unha solución. Isto aquí sería inviable. Despois, os proxectos como traballábamos ali eran totalmente profesionais. Traballábamos como aquí, cando faz un curso de soldadura, que vas a fazer unhas prácticas a un taller de tal. Aquí acabas a carreira de música, polo que hasta que o mellor pase ese medato, cambiou a cousa, pero nunca nadie me chamou a mí para decir, oye Juan, ahora estamos facendo unha asignatura María de producción musical. Obviamente vai a estar impartindo alguén que nunca abreu unha empresa nin se enfrontou a unhos problemas fiscales, a unhos problemas administrativos, a unhos problemas financieros. Entonces nunca pode decir o que pode decir o que di un libro, pero un libro eu leo pouco, pero non o dín todo, e dín dunha maneira moi concreta. Entonces creo que é importante que teñamos a docentes que falen de primeira man. Eso quero decir que se eu quero estudiar a batería, teño que estudiar con unha persona que sube a un escenario e se veu con 100, con 1000, con 10.000 personas, sopo lidiar, sopo acabar un concerto, sopo facer unha profesión. Non pode ser que me este dando clases alguén que non veu esas condicións. Entonces ese é un pouco o lastre que hai con os Países Baixos, que foi onde estudiei, pero bueno, creo que en Francia, bueno, creo que para arriba de Andorra, incluso ahora xa temos por suerte algún conservatorio como Zaragoza ou, bueno, Musiquén, e sobre todo SMUC, que xa tira máis por esas líneas, e xa traballan dunha maneira máis que lle dá máis libertades administrativas. Eu que non quero excusas. O sea, se sabemos que todo iso é o que estou dicindo eu, é a mellor maneira, temos que contratar aos mellores docentes e nos vernos anticuados e que veñan mellores alumnos. Ahora estamos vendo de que os alumnos queren quedar aquí nos conservatorios porque queda máis cerca, porque creen que teñen acceso aos docentes por os vídeos, e iso non vale nada. Ti tens que estar nese sitio con ese xente e ir a tomar un café con eles, e logo salir dese conservatorio, como tiña eu, iba con unha camiseta como esta. Acordo-me unha vez que iba con unha camiseta que poñía Festas de Piloño, ou non sei. Me fun a escoitar a Concergebaut, era a orquesta dos meus profesores. Quedoume unha, aparte que tiñamos entradas VIP, porque eran as entradas dos músicos, quedou-se máis unha holandesa así mirando, de arriba a baixo. Eu estaba ali máis emocionado que casi, bueno, que non sei. Esas son experiencias que te fan únicos. É verdad que esas cidades culturalmente
bueno, non é ni mellor ni peor, pero son, están moito máis avanzadas. E así, é fácil de facer. Volvendo, bueno, xa as últimas preguntas, volvendo aquí, cales son as expectativas laborais dos, dos alumnos do CUMUS? Bueno, de, neste caso de Santiago. Cantos diríamos que queren adicarse profesionalmente á música ou xa teñen esa idea desde, bueno, estamos falando de rapaces na súa gran maioría, supoño que hasta 18 anos. Entonces está un pouco digamos non moi concreto o seu futuro. Entonces, cantos xa queren saben que queren dedicarse profesionalmente á música, cantos, bueno, e cales son as profesións musicais nas que se ven máis interesados? Por desgracia, creo que cada vez non é que non se queiran dedicar máis nin menos, pero creo que non, é como agora sinto-me ben, agora quero me dedicar a isto. Non vexo grandes pasións como víamos antes. Bueno, non quero citar amigos que compartíamos aulas, pero hoxe son grandes músicos de grandes orquestas ou de grandes formacións. Era outro mundo, o sea, era unha ilusión. Eu acordame que unha vez que vi un profesor que salía nos libros, era o profesor meu, veu unha lágrima ao ollo. Esas emocións agora, como están tan atontados pola tecnoloxía, que é un aparato que nos acerca ao mundo, pero tamén nos alexa. Entonces non vexo maior porcentaxe ca nunca. Era o que sí que vexo é que con toda a información que teñen están máis apagados, saben menos, o sea, realmente dame un pouco de medo. Mira, por decirte unha apreciación, o ano pasado un alumno meu que se chama Antón díxome que está, bueno, está en Merza, díxome: Juan, ibas a facer unha charanga en Merza. Nunca houve unha charanga física en Merza, que son os Coca-Colas. Desde aquí saludos, Coca-Colas. Fíxome igual de ilusión que se me di que acaba de entrar na Fonde. Por que? Porque eu sei o que van a vivir aí. E sei a motivación que lle vai a dar para logo seguir adicando ese dinheiro que van a empregar en novos instrumentos ou en novos... en música. Ao final, a música é todo aquilo que sona. Entón, eso vai a facer motivarse. Hoxe, non o vin neste curso, que ainda non comecei, pero sei que se lle digo a que se quere dedicar, vai vencer a música. Xa medio tiña claro, pero agora vai mo dicir. Por que? Porque é unha maneira de acercarse efectivo, e esa é unha maneira como se fora vai ser unha experiencia moi, moi parecida a ser profesional. Entón, eu creo que ese tipo de motivacións espero que volvan pronto, se apagan as pantallas. Xa a última pregunta, unha visión de futuro, como está evolucionando a formación musical en Galicia nos últimos anos? Bueno, vai un pouco contestada coa anterior. Que podemos esperar e que consecuencias laborais terá no futuro? Eu creo que estamos nun momento de peligro, porque antes viñeron épocas moi boas para os conservatorios, porque había que cambiar todos os seus docentes, porque eran maiores. Eu creo que aludos do funcionariado, que nós chamamos de plazas, bandas de música, eso cada vez vai ter menos trayectoria. Estamos indo a un mundo que se non o sabíades, creo que non vivimos neste mundo, que é o capitalismo. E o capitalismo lévanos a políticas sociais máis endebles, a buscarte a vida, ser máis ingenioso, demostrar enxeño todos os días. Non hai esa espera que había antes no funcionarial, porque o funcionarial se che leva dous días, levache dous días. Eso que a veces é moi bo, pero non van a ter estes alumnos de ahora esas oportunidades. Por eso creo que menos de la formación que estamos dando dos conservatorios galegos, falo xa directamente por min, porque creo que os currículos son anticuados. Estamos pensando en cousas que se dixeron como borrar el decreto, ¿no? Que se dixeron a Constitución, non? Que está desde aí desde os 80, desde a época dos 80, e nunca nos costa modificarlas. E creo que agora temos que dar outro diálogo, e non quero decir isto que nos teñamos que poñer a facer cousas divertidas no sentido de sacar o aplauso nin a sonrisa, non. Creo que é momento de
de acercarnos á problemática que van ter estes alumnos para darlle ferramentas. Espero que o pagamos xa, porque senón vai ser moi tarde. Bueno, pois se non hai máis preguntas, moitas gracias, Juan Collazo, por aceptar esta invitación a esta iniciativa Iniciarte. Tamén damos as gracias ao Conservatorio Profesional de Música de Santiago de Compostela por cedernos as instalacións, a Xunta de Galicia e a Consellería de Política Social e Xuventude por financiar isto. Entonces, sin máis, pechamos esta charla. Gracias a ti. Gracias a vos.